Muras é un concello pequeniño, 600 habitantes, e, bueno, emocionome porque foi duro chegar a estes resultados, non? O que conseguimos foi que Iberdrola lle pague ao Concello todos os anos, durante a vida útil do parque, 125.000 euros para o pago das axudas da luz. Un segundo acordo ao que chegamos é que o 2,5% da produción do parque eólico vai para os fins que considere o Concello. Rueda goberna pras eléctricas e volve a demostralo cando pon en marcha unha normativa que lles baixa o imposto do canon eólico. De feito, en 2026 pagarán un 64% menos. Só que os 8 parques que teñen un permiso de repotenciación, un agasallo millonario ás eléctricas nunha Galiza rica en electricidade, pero que ten a 300.000 persoas en pobreza enerxética e que este inverno non están podendo prender a calefacción. Pídolle ao señor Rueda que tome nota de que se pode negociar a favor de Galiza e deixar atrás a sumisión ás eléctricas.